Benvidos a unha nova entrevista de Atlántico TV. Os acompañanos Manuel Rigosa, reitor xa en funcións da Universidade de Vigo. Hai 2 anos sentábamos arriba no teu despacho e dicíasme que querías que houvese unha reitora como sucesora túa. Xa o será así en cuestión de días. Como viviches o proceso electoral? Bueno, pues con interese, obviamente, a comunidade universitaria tiña a opción. Había moito tempo que non había 3 candidaturas, creo que moi boas 3 candidaturas que presentaron as súas propostas e a comunidade universitaria obviamente elixiu a que quere que o goberne durante os vindeiros 6 anos e, dende logo, pues sí que é unha satisfacción que finalmente teñamos unha reitora, no? Que xa era tempo. Son xa 8 anos de goberno. Dirás que cumpliches todas as promesas que fixeches no 18 no 22? Bueno, algunha cousa quedou no tinteiro, non? E quedou no tinteiro porque ás veces, aínda que teñas a mellor vontade do mundo, non se dan as condicións para levar adiante algún dos puntos que tes no programa, que eu sempre digo non programa electoral, sino un programa de goberno, porque sempre a nosa idea foi acometer todo o que estaba previsto, non? E a que me queda mágoa de non ter acadado é a modificación global da relación de postos de traballo do PTXAS, non? Pero tamén é certo que levábamos no primeiro mandato a proposta de funcionarización, que era algo que en realidade durante décadas non se plantexou dentro da Universidade de Vigo, estivo en programas electorais e programas de goberno de moitas reitorías e non foi posible, non? Neste caso, con gran esforzo da anterior xerencia e tamén do equipo de goberno, conseguimos a funcionarización e os propios representantes sindicais nos pediron que non avanzáramos na relación de postos de traballo, na RPT, mentras non estivera rematada a funcionarización que rematou o principio deste segundo mandato, non? E logo chegounos de Europa, non? Os procesos de estabilización, porque en toda España pues, había moitísimas persoas que estaban ocupando prazas inestables, por así decirlo, prazas fundamentalmente de interinos. Tamén nos pediron de novo que mentras non estivera rematada a estabilización do persoal, que creo que fixemos porque o fixo moi ben o equipo e o fixo moi ben tamén a representación sindical, fixemos unha estabilización creo que modélica e nos quedou esa parte, no? Que é unha parte importante porque ao final eu creo que hai bastante desazón, no? E bastantes cousas que mellorar, e iso se pode mellorar a través dunha nova RPT. Un dos anelos dos que falamos moito nestes anos foi intentar devolver ao Vigo ese posto 500 do ranking Shanghai, que finalmente non pode ser. Crees que pode lograrse nun futuro máis próximo? Sí, a ver, hai unha parte que na cal se xogan 150 ou 200 postos que ten que ver cos científicos altamente citados, no? Que é unha categoría específica que depende dunha empresa privada, Clarivate Analytics, e aí pasamos de ter 2, 3, 1 altamente citados a neste momento non temos ningún, no? Eso pode mudar porque os nosos investigadores están moitos deles no top. Chegar a ese punto de ser investigador altamente citado pois é unha cuestión case azarosa, no? Que vai ao xogo, no? E polo tanto en calquera momento podemos dar ese salto, no? A semana pasada, por exemplo, coñeceuse o novo ranking de QS, no? Que é un dos 3 máis importantes, e seguimos subindo. Cando ves a liña de subida, unha subida constante ao longo de todos estes 8 anos. Un ano únicamente nos mantivemos no mesmo posto que estábamos e seguimos subindo en ese ranking que tamén ten en conta a reputación, pois estamos xa no posto 801. Bueno, é unha boa posición. De todo feito nestes 8 anos, con que te quedarías como o máis destacado? A ver, eu supoño que porque fixen estudos de filosofía non adoito a quedarme con cousas concretas, sino máis ben con cousas que eu chamaría casi espirituais, non? Eu creo que implantouse na Universidade de Vigo, que creo que ahora é máis forte que cando entramos e que tamén é máis recoñecida socialmente e que, bueno, cada vez máis a sociedade é consciente de que a Universidade de Vigo vai a ser unha peza importante para o desenvolvemento de Galicia a todos os niveis, a nivel económico, a nivel industrial, a nivel de comunicación, a todos os niveis. Pois eu creo que implantamos unha cultura
de moito respeto institucional, tanto dentro como fora da universidade, e de moita colaboración. Creo que a palabra clave que eu sempre intentei transmitir é que xuntos somos máis fortes e que, dende logo, cando imos da man podemos facer grandes cousas, non? E isto trasladamos tanto ao sistema universitario galego, creo que as tres universidades públicas galegas estamos facendo un gran traballo de artellar un sistema que sexa bo para Galicia. O fixemos así coa representación política lexítima, que tanto, ainda que temos representantes políticos cos que temos que tratar de todos os partidos políticos que hai en Galicia, que teñan representación parlamentaria ou nas cidades e demais, e creo que podemos estar satisfeitos. E quedaríame con un dato. O ano pasado houbo 400 estudantes máis que elixeron a Universidade de Vigo como a súa primeira opción para estudar. A mí eso pareceme que significa, non é algo que dependa do equipo de goberno, son moitas persoas as que traballan para conseguir iso, pero quere decir que a Universidade de Vigo cada vez está máis recoñecida socialmente e cada vez máis xente consciente de que se fan as cousas ben e de que é unha boa opción elixir o Vigo. Agora que xa non están nas túas mans e que xa fixeches o que había que facer, que era facer ese trato ese pacto de descentralización, no futuro, que preferirías? Medicina como facultade propia ou grado partillado? Eu sempre apostei por un grado no cal puidésemos, igual que facemos en outras titulacións, non? O exemplo que podo poñer é Intelixencia artificial. No seu momento hubo bastantes loitas por un grau que parecía moi importante para o futuro desenvolvemento do país. Fomos das primeiras comunidades autónomas que o puxeron en marcha e realmente o que temos neste momento, ainda que inicialmente parecía que o Vigo quedaba fora, é un grau que está implantado en Ourense, en Santiago e en Coruña, non? Eu creo, o dicía antes, xuntos somos máis fortes, eu creo que a situación ideal para min, eu non vou a estar xa para defendela, pero sí que o teño defendido en público e en privado, é a de que o grao sexa compartido, que incluso podería no futuro desenvolverse unha certa especialización dos tres campus, o campus de Vigo, o campus de Santiago, o campus de Coruña, pero bueno, isto xa non me toca a mí e a outra opción sempre vai a estar aberta. Nos deixamos todo rematado. De feito, a vindeira semana teremos unha xuntanza coas persoas que nos están axudando para ter preparado o grau de Medicina e se non hai posibilidade de colaborar, pois tamén a outra opción, a de ter unha facultade propia, obviamente é unha opción que sempre contemplamos e que tamén pode estar aí feita. O convenio actual permite que se non se cumpre o que está previsto no acordo, en calquera momento, tanto a Universidade de Vigo como a de Coruña poden denunciar o acordo e poden pedir a facultade propia e nós temos os deberes feitos e, polo tanto, se nos obrigan a pedir a facultade de Medicina, o faremos e o faremos con responsabilidade e o faremos con respeto. Se así quere un novo equipo de goberno. Botando a vista atrás, como dices que cambiou a unha universidade desde 2018 ata agora? Bueno, a verdade é que os cambios nunha institución tan complexa e a mes que ten tantos contrapoderes como a universidade son lentos, son graduais, pero eu creo que finalmente implantouse unha cultura de moita negociación, de moita escoita, tense en conta opinións de todo o mundo. Teño que decir que todo o mundo na universidade sabe que non ten máis que pedir unha entrevista co actual reitor para que o lle reciba e, dende logo, nos órganos de goberno sempre hubo debates moi abertos e moi nos cales se tomaron as decisións. É obvio que hai decisións que hai que tomar e iso lle corresponde ao equipo de goberno e, de feito, ao final o que se leva a Consello de Goberno, que é o órgano decisorio, son cousas que se teñen traballado sempre no equipo de goberno, no chamado Consello de Dirección, que é algo así como o Consello de Ministros, ¿no? Pero sí que é certo que sempre modulamos as cousas, ¿no? Por exemplo, estou especialmente orgulloso das negociacións que levamos a cabo nas mesas de negociación sindicais, nas cales o número de acordos pois non ten nada que ver con ningún período anterior, porque acordamos prácticamente todo, levamos prácticamente todo, cousas que antes non se levaban. Eu creo que é un cambio cultural moi importante, porque a xente sabe que pode involucrarse tamén
dende a parte sindical e pode facer propostas e moitas veces nas mesas de negociación a proposta que leva o equipo de goberno non é a que sae finalmente, senón que sae unha incluso máis rica, enriquecida co traballo que fan os representantes sindicais. E creo que ese é un cambio que seguramente non é moi visible dende fora, pero sí que é un cambio bueno, do cal estou enormemente satisfeito. E a nivel persoal, como te cambiaron estes 8 anos como reitor? Bueno, eu sempre estive na política universitaria nunha parte ou noutra e sempre estiven involucrado e, polo tanto, eu creo que estaba preparado para un reto tan importante. Nunca estás preparado de todo porque ser reitor é bastante complexo, pero como ademais me rodei de equipos magníficos, eu tive moita xente moi traballadora ao meu carón, pois tampouco tive moito máis cambio que aquelo de non ter moita vida propia, botarlle moitas horas e moito esforzo e darlle moitas voltas ás cousas para facelo o mellor posible, non? Pero obviamente aprendi moitas cousas tamén e estou satisfeito disso. Como ves o futuro da Vigo con Carmen García Mateo ao fronte? Pois moi ben, eu espero que sigamos subindo na apreciación da cidadanía, eu espero que todos os que toman decisións en Galicia sexan conscientes de que a Universidade de Vigo está aquí como unha fortaleza do país e que pode servir o país como é o noso obxectivo. Entendo que todo o mundo co novo equipo reitoral seguirá sendo consciente de que somos unha universidade pública, galega, de calidade, comprometida coa igualdade e comprometida co desenvolvemento social, no? Que nos esperamos ser unha parte importante, en algunhas cuestións seremos a cabeza do león e noutras seremos a cola do ratón, pero sempre queremos formar parte das solucións do país, moi especialmente nas provincias de Pontevedra e Ourense, pero creo que tamén podemos xogar un papel moi importante no artellamento do país galego, no? E o teu propio futuro, volverás a investigación, Sí. Ou xa pensarás pois un pouco na xubilación? No, eu teño varias cousas que deixei pendentes. Eu, cando me presentei, nós tiñamos unha ilusión, no? Tiñamos plantexado, nos chamámonos H2040 porque queríamos programar esa Universidade do Futuro. Estábamos orgullosos da universidade da que formábamos parte, pero tamén sabíamos que había un reto moi importante que era a remuda xeracional, no? E nos presentamos un programa moi ambicioso que na súa meirande parte foi cumprido tanto no primeiro como no segundo mandato, pero non pensaba gañar. Entón sí que é certo que cando gañamos bueno, digamos que os meus ombreiros caíron un ratiño porque a responsabilidade de ser un reitor é unha responsabilidade importante e porque os retos aos que nos enfrontábamos eran retos pois tamén algúns deles monumentais, no? Éramos unha universidade moi forte, moi potente, moi viva, pero na cal había moitas inquedanzas, no? Por exemplo, tiñamos títulos que estaban ameazados por baixa matrícula e que de algún xeito o que nos chegaba era que iba a ser imposible mantelos. Todos eles están salvados, todos eles se fixo o traballo tanto dende a reitoría como dende os equipos directivos e decanais que había que facer e neste momento pois somos máis fortes. Tivemos unha pandemia, tivemos moitas dificultades tamén nalgún momento económicas porque había novos retos, porque hubo cambios, hubo unha mudanza total da lei orgánica de universidades e ao final o número de retos foi moi importante, no? Entón eu deixei bastantes cousas a medio facer, no? E a miña ilusión sería facelas a partir de agora. Teño unha lista longa que non sei se me vai a dar tempo. Antes comentábamos fora da entrevista, no? Que eu tiña unha pizarra no meu despacho na cal eu ia borrando as cousas que eu pensaba que podíamos rematar antes de dar paso a novo equipo reitoral. Neste momento só me queda un punto que é a Facultade de Enfermería, que espero que ainda lle empurremos nestas poucas semanas que nos quedan. Teño unha listaxe bastante máis longa das cousas que teño que facer no meu despacho, no meu laboratorio, co meu grupo de investigación. Afortunadamente, o grupo de investigación non me precisa e estivo funcionando moi ben coas persoas que forman parte del e eu reincorporareime, espero non dar moito a lata, e reincorporareime no grupo de investigación. Temos proxectos internacionais en vigor e espero poder aportar o meu grao de arena. Xa para rematar,
Algún consello que lle querrías dar a Carmen? Algo que che gustaría ter sabido cando Carmen ten comezaches? experiencia abondo, eu fun compañeiro dela no equipo de Alberto Gago, ela leva moito tempo en xestión universitaria e non precisa ninguna recomendación. Ten o seu programa, ten o seu equipo, e o que fago, a única mensaxe que teño para ela é que teña sorte, que teña certo, que ás veces as cousas non son doadas, ás veces un pensa que se pode ir por un lado, pero non se dan as circunstancias para poder ir, pero eso sabe ela perfectamente, o sea que espero que teña moito éxito e que a universidade dentro de 6 anos sexa mellor que a que la recibiu. Pois moitas grazas por vir aquí e moita sorte nesta nova etapa que comeza agora para ti. Moitas grazas. E aproveito tamén para darche as grazas que durante todo este mandato a min encantoume ver que sempre vos preocupades pola universidade e que tamén nos axudades, non, a esa transmisión de que a universidade debe xogar un papel social importante e debe estar tamén na mente dos cidadáns. Aquí en Vigo especialmente complicado porque estamos bastante lonxe da propia cidade, seguramente moitos cidadáns non son conscientes de todo o que se fai, pero, por exemplo, estaba antes vendo o artigo que acabas de publicar sobre eses case 50 millóns de euros que captamos o ano pasado para temas de I+D, e creo que é importante que a xente se sinta orgullosa da que é a súa universidade, non? A Universidade do Sur de Galicia. Pois aí seguiremos. Moitas grazas. Veremos na seguinte entrevista de Atlántico Tour.